Era una mana de inverno que parecía coberta por una fina camada de geada. Julia Alencar, ex fucileira naval e atiradora de elite das forcas especiais, seguraba unha caneca fumegante, o calor mal registrado por súas maus frías, en cuanto seu olar se perdía pela janela. Do outro lado do vidro panorámico, o horizonte de Sao Paulo dormía sob o ceu cincento, e tudo parecía irrealmente silencioso. Era como se o mundo inteiro tivese prendido a respiracao. O mundo dela já había parado de respirar o mes atrás. Sargento Marcos Oliveira, do primeiro batalao de forcas especiais, apelidado Os Oncas. Morto en Macao durante unha misión na rexião de El Nido, San Trovao, após o ataque sorpresa inimigo. A frase entregue de forma monótona por o oficial de uniforme impecável, foi unha bala que atravesou súa vida. Imposíbel de desviar, imposíbel de parar. Todos os seus sentidos ficarán dormentes e os ruidos do mundo se distanciarán. Os colegas de seu marido seguraran seus ombros, oferecendo palabras de consolo, mas para os ouvidos de Julia, elas eran apenas fragmentos de ruidos sen sentido. 3 anos de casamento. Tempo curto, mas cada momento parecía que sería eterno. Vindo da mesma unidade, os dois se entendían melor do que ninguén. Julia tamén já había sido unha das melores atiradoras femininas do Brasil, mas antes do destacamento de Marcos, ela escoleu dar basa. Quería construir o lar caloroso para ele. Agora apenas ela restaba naquele lar. A casa veicia aínda estaba impregnada de seus vestigios. As botas de combate gastas deixadas no hall de entrada, o libro pela metade sobre a escribanina, a camisa con seu cheiro pendurada no armario, tudo perfuraba seu coracao como unha lamina afiada. Desde aquele día, o tempo de Julia parou. Seus solos, que antes conseguían acertar o albo a máis de 2 kilómetros de distancia, perderán o foco, e seus sentidos, que podían ler a máis sutil corrente de vento, embotáranse. A noite os pesadelos a visitaban. No medio de deserto asolado por explosos e gritos, a imagen de Marcos caindo se repetía incesantemente. A culpa de Nao estar ao seu lado en seu último momento a esmagaba como unha enorme laje de chumbo. Clic! O sambindo da porta da frente fez Julia estremecer. Ninguén a visitaría aquela hora. Seu corpo enrijeceu en alerta, mas logo como se resignada a tudo, ela se levantou lentamente. Ao abrir a porta, o rosto familiar, mas de alguma forma abatido, estaba ali. Era o sargento Bento Costa, que partirá para San Trovao con Marcos. O de seus bracos estaba enfaixado. Julia. Mina camarada. Bento Nao conseguía olala directamente nos solos, abaixando a cabeza. En súas maos, ele seguraba unha mochila militar que debía ser de Marcos. Eran seus pertences. Julia, sen dicer unha palabra, deixou entrar. Cuando a mochila foi colocada sobre a mesa da sala de estar, o cheiro denso de morte pareceuse espalar pela casa. Sinto moito. Se eu tivese sido o pouco máis rápido. A voz de Bento tremia. Julia balancou a cabeza. Sabía que Nao era culpa dele. No campo de batala a suposicao, ese é a forma máis cruel de tortura. Ela abriu silenciosamente o zíper da mochila. Seus objetos persoais manchados pelo uso, e seu uniforme de combate manchado de sangue surgiran. Julia prendeu a respiracao. Naquele exacto instante seu coracao voltou a bate, queimando o novo combustível de odio e furia. Contéme de tal só que aconteceu. Súa voz era fría e dura como gelo. Bento hesitou, mas finalmente comecou a falar. Estábamos en unha misión de reconocimento nos arredores de El Nido. O tiro repentino, apenas o Vio de tao longe que Nao conseguimos nem identificar a origen. Mas pouco antes de cair, o sargento Oliveira conseguiu dicer unha palabra pelo radio. Bento engoliu en seco. Cachecol escarlate. Cachecol escarlate, repetiu Julia. É o atirador de elite de habilidade incomún. Acredítase que pertenca a unha facao paramilitar que atua na rexiao, mas ele é como o fantasma, quase ninguén coñece súa verdadeira identidade. Houve apenas algúns testemunos de atirador usando cachecol vermelo carmesí en locais de combate.
Foi o tiro dele que o atingiu. Cachecol escarlate. Julia repetiu a palabra varias veces. En seu mundo cincento, uma sioar finalmente apareceu. O vermelo carmesím, vívido e brutal como sangue. Era agora o único albo que ela perseguiría. Ela pegou a plaqueta de identificacao fría de dentro dos pertences e asegurou firmemente. Marcos Oliveira. As dúas palabras craváramse en súa palma. A vinganca non pode tracer os mortos de volta, mas para os vivos, ás veces se torna unha razao para viver. Nos solos dela, que día sonaran con tiros que salvaban vidas, agora brilaba unha intencao asasina focada en matar apenas o mem. Após o funeral de Marcos, o mundo continuou a girar como se nada tivese acontecido. Mas o mundo de Julia permaneceu en ruínas, congelado no tempo. Seu pedido de basa do exército foi procesado, e ela era agora unha civil. O título de melhor atiradora dos Oncas tornouse unha reliquia do pasado, como unha medala desbotada. Ela se trancou en casa. A lina entre o día e a noite se tornou turba, e o tempo só tiña significado cando ela verificaba o fundo de unha garrafa de whisky. A dor aguda da bebida forte queimando súa garganta era a única sensacao que a facía sentirse viva. As janelas da sala de estar estaban cobertas por cortinas grosas, e a casa estaba sempre escura. A luz era unha tortura para ela, unha luz que tracia de volta con clareza as memorias de pasado feliz que ela temía. A noite os pesadelos retornaban infalibelmente. A colina desolada do deserto cinza de San Trovao, barrida pelo vento, e a silueta de atirador usando cachecol escarlate. No momento en que o atirador puxaba o gatilo, Julia acordaba gritando. Encharcada de súe frío ofegante, o frío do lado beicio da cama a arrastaba de volta para o abismo do desespero. Os objetos que continan memorias de Marcos foran embalados en caixas e empurrados para o fundo de armario. Mas a ausencia dele pairaba como fantasma por toda a casa. O filme que asistían juntos, a música que ouvían, a cocina onde cocineían, cada espaco revelaba súa ausencia de forma cruelmente vívida. Suavisao que día ostentou unha acuidade de 20/10, tornouse embacada, e súa forca física, antes como aco, desmoronou. Ela evitaba espelos. No espelo había unha muller estrana. Oleiras profundas, bochechas encobadas e olos que habían perdido o brilo, vacios como buracos negros. Seus dedos outrora firmes e delicados ao puxar o gatilo, seu orgulo, agora non servían para nada além de segurar o copo. Ela bloqueou os contactos de seus colegas militares e o consoló de seus amigos. Seus solares de pena a facían sentirse aínda máis miserável. Frases cliches como o tempo cura tudo e deixe oír cravábanse en seu coracao como adagas afiadas. Ninguén entendía o inferno en que ela vivía. Nunha tarde chuvosa, Julia, por impulso, pegou o carro. Sen destino. En cuanto os limpadores de parabrisa enxugaban incesantemente as lágrimas do vidro, ela dirixía por unha estrada deserta nos arredores da cidade. De repente unha placa familiar chamou súa atencao. Era a estrada que levaba á base onde ela e Marcos habían treinado juntos. Ela parou o carro e caminou até unha colina con vista para o campo de tiro da base. A pesar do tempo ruín, o sam abafado de tiros pam, pam, ecoaba a distancia. A través da chuva a cena do campo de tiro. A imagen de seus juniores en posicao de brucos concentrados parecía distante. Aquele era o seu mundo. O mundo onde ela calculaba o vento, controlaba a respiracao, dominaba os batimentos cardíacos e se concentraba apenas no albo. Naquele mundo, ela era completa. A chuva escorría por seu rosto. Ela mesma non sabía se era chuva ou lágrimas. O nome cachecol escarlate voltou a ecoar en súa mente. Vinganca. Era a única corda que podería puxala de volta. Mas como? Como unha civil encontraría o atirador fantasma que actuaba en escala global? O desamparo a atingiu como unha onda. A chama da vinganca parecía prestes a se apagar, sufocada por unha profunda impotencia. Ela desabou na chuva fría, chorando silenciosamente. Para ela, que había perdido tudo, parecía non have máis nada. Ela estaba afundando lentamente na sombra que ela mesma había criado.
Após a visita de Bento Costa, unha pequeña fisura surgiu na vida de Julia. Ela aínda sofría como o alcohol e os pesadelos, mas agora seu olar veicio tina o objetivo. O cachecol escarlate. Esa pista era o único pilar erguido en seu mundo desmoronado. Ela abriu a mochila novamente. O uniforme manchado de sangue era demais para ela olar, entao o deixou de lado e comecou a examinar os pertences persoais de Marcos, por caderno velo, unha foto de familia, antigo MP3 player con súas músicas favoritas. Julia abriu o caderno. Horarios de treinamento anotacoes persoais e na última página, unha nota que ele parecía ter rabiscado ás presas. 77 Cordilleira Delta. Probablemente a localizacao onde ele foi atingido. Julia tracou lentamente as letras como o dedo. E abaixo en unha caligrafía difícil de descifrar, mais algunhas palabras estaban escritas, Eden Resort. Fantasma do mercado. O que iso significaba, ela nao sabía. Mas nao podería ser simples rabisco. Marcos nao era do tipo que ignoraba detalls. Eran sen dúbida as últimas pecas que ele deixou para atrás, tendo percebido algo antes de moure. Julia ligou o computador. Pela primeira vez en meses. O monitor empoeirado se acendeu, e ela digitou El Nido, Santrobao, na barra de pesquisa. Inúmeros artigos de noticias e relatorios militares aparecerán. Guerra civil, terrorismo, unha terra onde os intereses das grandes potencias se entrelacaban complexamente. Só agora ela comecaba a entender vagamente por que Marcos teve que ir para lá. Usando o programa de mapas de satélite militar, ela localizou a Cordilleira Delta no 77 da rexiao de El Nido. Unha área montanosa rochosa, desolada e accidentada, o local perfeito para o atirador se esconder. E nao moito longe da cordilleira, ela descubriu algo surpreendente. O mapa mostraba claramente o nome, Eden Resort e Spa. O Resort de golfe ultraluxuoso no medio de unha zona de guerra. A descrica o dicía que era o clube social para magnatas occidentais e poderosos locais, o lugar onde todos os tipos de negocios secretos acontecían. Eden. Combinaba coma nota de Marcos. E o mercado? Julia ampliou o mapa do centro de El Nido. Entre o resort e a base militar, había o grande mercado tradicional chamado Mercado das Sombras. O lugar notorio conocido como o centro de tráfico de armas e troca de informacoes. Fantasma probablemente se refería ao cachecol escarlate. Ela se lembrou das palabras de Bento, de que na rexiao aquele atirador era considerado o fantasma sen substancia. As pistas comecarán a se encaixar. Marcos probablemente estaba en unha misión de vigilancia ou investigacao relacionada ao Eden Resort. Entao ele tomou conhecimento da existencia do cachecol escarlate, que operaba en torno do mercado das sombras, e ao perseguilo, foi ele que macabou sendo cacado. Julia pasou a noite analizando os dados. A situación política de Santrobao, as principais facoes paramilitares, as actividades das empresas militares privadas, EMPS. En súa mente as informacoes foram se reorganizando e o cuadro maior comecou a se formar. Súa antiga persona, a que apresentaba briefings de operacoes militares, resurgiu. Definica o do objetivo coleta de informacoes, análise de rotas de infiltracao. A única diferenza era que o albo había mudado de papel para unha persoa. Algúns días depois a campaina de seu apartamento tocou novamente. Desta vez, era o telefonema de número desconocido. Senora Julia Alencar, perguntou unha voz calma e grave en portugués como leve sotaque. Que me? Meu nome é Miguel Reis. Sou da RS Security. Por acaso, a senora coñece ao sargento Marcos Oliveira? O coracao de Julia despencou. RS Security. Unha das EMPS que ela había pesquisado. Unha empresa militar privada considerada a máis agresiva e competente en zonas de conflito en todo o mundo. Iu tina unha relacao persoal como o sargento Oliveira. Se tiver o momento, teno algo a LHE dicer. Miguel. Julia nunca tina ouvido falar dele.
Mas ja que ele mencionou o nome de Marcos, ela nao podía simplesmente ignorar. Uma forte intuica o LHE disse que a chave para súa vinganca podería estar do outro lado daquela conversa. Vamos nos encontrar, respondeu Julia secamente. En súa voz, nao había máis a sombra do desespero. Había unha determinación fría, dura e afiada como o aco. Da escuridao, ela finalmente encontrou o camino a seguir. E independentemente do que a esperase no final daquele camino, ela estaba pronta para percorrelo. O local do encontro era o lounge de Hotel Tranquilo na rexião dos Jardins, en Sao Paulo. Julia chegou 10 minutos antes e sentouse perto da janela. Gola alta e calcas pretas. Súas roupas eran simples, mas súa presenca serena, como se estivese separada do barulo ao redor, atraía olares. Ela nao era máis unha viúva consumida pela dor. Unha aura perigosa de unha lamina afiada a envolvía. Logo o mem se aproximou dela. Parecía ter por volta dos 30 anos, de ascendencia asiática brasileira. Tina unha aparencia intelectual e terno impecável, mas súa postura e a maneira como observaba o ambiente revelaban tracos de soldado treinado. Senora Alencar. Miguel Reis. Ele estendeu a mao. Julia apertou-a levemente analizando-o de cima a baixo. O mem sen falas. Qual era a súa relación como sargento Oliveira? Perguntou Julia directamente. Miguel sorriu levemente e sentouse. Nos conecemos a moito tempo e treinamento conjunto. Ele era o soldado excepcional e o bom amigo. Fiquei chocado cando soube da noticia. Meus sinceros pésames. Seus ollos nao mostraba má hipocrisia fabricada. Julia ficou en silencio por momento antes de falar. Por que a RS Security me procurou? Serei direto, disse Miguel, ajeitando a postura. Nos investigamos voce. Ex-fucileira do Comando de Operacoes Especiais, equipe de atiradores. Vencedora de varias competicoes. Seus registros militares mostram tiro ben sucedido de 2,2 kilómetros. Ouvi dicer que extraoficialmente pode ser máis. En suma, a melor entre os melores. Juliana o demonstrou reacao. Tudo iso era gloria pasada. Voce debe saber sobre o atirador que matou, o sargento Oliveira. Codinome, Cachecol Escarlate. Ele nao é simples insurgente. É atirador mercenario contratado por varias faccoes. Súa habilidade fantasmagórica o torna grande problema, até mesmo para EMPS como a nosa. A rexião de San Trovao onde ele atua, e actualmente nosa principal área de operacoes. A voz de Miguel baixou. Queremos eliminalo. Mas falamos repetidamente. Para enfrentalo precisamos de especialista con habilidade igual ou superior. Ele olou directamente nos ollos de Julia e disse: Senora Alencar, gostaría de traballar conosco? Júntese a nosa equipe de contraatiradores da RS Security. Prometemos o melor tratamento da industria. E acima de tudo podemos dar a chance de vinganca. Vinganca. A palabra atingiu o cerebro de Julia como rayo. A idea de que o que ela esperaba había chegado vio junto como unha onda de repulsa. Mercenarios que matan persoas por dineiro. Marcos era o mem que valorizaba a honra de soldado máis do que a propia vida. Para capturar o que o matou, ela tería que escoler camino que mancharía súa honra? Recuso, disse Julia fríamente. Nao sou unha mercenaria. E nao permitirei que usema vinganca do meu marido en seus negocios. Nao estamos tentando usala. Nosos objetivos simplesmente coinciden, continuou Miguel, calmamente sen se abalar. Senora Alencar, voce precisa encarar a realidade. Como civil, entrar en unha zona de conflito como San Trovao e cacar atirador fantasma é quase imposível. Mesmo que consiga entrar, voce nao terá armas, informaco e seu estatus legal. Será apenas algo fácil. Súas palabras como unha adaga atingiran precisamente a fraqueza de Julia. Era exactamente o que a atormentaba a noite.
ARS Security pode fornecer tudo iso a voce. Equipamento de última xeracao, informacoes de satélite en tempo real e unha equipe para proteger súas costas. Voce só precisa se concentrar en cacar o cachecol escarlate. Iso é negocio e ao mesmo tempo, a única oportunidade de concluir súa guerra persoal. Julia vacilou. Razao e Mocao colidian violentamente. A aversao a se tornar unha mercenaria e o desexo ardente por vinganca. Miguel, percebendo seu conflito interno, jogou súa última carta. O sargento Oliveira tamén estaba atrás do cachecol escarlate. Voce debe ter visto a nota que ele deixou. Eden. Ele estaba vendo algo maior. Probablemente percebeu que o cachecol escarlate non era simples asasino, mas que había unha grande conecao por trás dele. Voce non estará apenas se vingando. Estará terminando a misa o que seu marido comecou. Esas palabras a quebraran. A misa o inacabada de seu marido. Era unha justificativa que ela non podía recusar. Ela non tina máis para onde fugir. Pensou ter encontrado raio de luz na escuridao, mas esa luz podería ser a entrada para unha escuridao aínda máis profunda. Julia olou pela janela por longo tempo. A escuridao descía sobre a cidade cincenta. Finalmente, como se tivésese decidido, ela se virou para Miguel. Seus ollos non vacilaban máis. Eran fríos e calmos como abismo. Quais sao os termos do contrato? A filial asiática da RS Security estaba secretamente localizada no último andar de predio no Coracao da selva de Arrana Zeus de Hong Kong. O escritorio para onde Miguel Reis levou Julia parecía máis unha empresa de investimentos de Wall Street do que unha corporacao militar. Do outro lado das janelas de vidro, a vista noturna do porto de Victoria se estendía esplendorosamente, e o interior era decorado con materiais de alta cualidade. A verdadeira feix de lugar que negociaba guerra e morte como mercadorías era tao fría e sofisticada. Sobre a mesa, había unha grosa pila de contratos. Miguel sentouse en frente a Julia e comecou a explicar as principais cláusulas. O período do contrato é de 2 anos, renovável por acordón mutuo. O salario anual é de $1.000, o máis alto do sete compatível con súa experiencia. O valor que ele ofereceu estaba além da imaginacao de Julia. Unha fortuna que ela nunca pensou que tocaría. Mas a expresao de Julia permaneceu inalterada. Dineiro non era súa motivacao. A principal misao será o apoio de contraatirador e ataque de precisao para a equipe estacionada en San Trovao. Voce será designada para a equipe de contraatiradores e realizará as operacoes. Todo o equipamento será fornecido pela empresa con máis especificacoes máis risens, e a personalizacao persoal é permitida. Miguel apontou para unha parte do contrato como dedo. Esta é a cláusula máis importante. Acordó de confidencialidade. Durante e após o término do contrato, Voce non debe divulgar absolutamente nenhuma informacao relacionada a RS Security, conteúdo de operacoes ou persoal. A violacao resultará en consecuencias moito severas. Súa voz contina aviso suave, más firme. Isto non era o exército. Eran relacoes baseadas en contratos e dineiro, non en patriotismo ou honra. Traicao podería significar morte. Julia foleou silenciosamente o contrato, página por página. Frases repletas de jargoes jurídicos e militares. Disposicoe sobre a entrega do corpo e pagamento de indenizacao en caso de morte, cláusulas de isencao de responsabilidade en caso de vítimas civis durante as operacoes. Ela estaba asinando acordó con súa vida e alma como garantía. Alguma pergunta? Perguntou Miguel. Até que ponto terei acceso a informacoes sobre o cachecol escarlate? A primeira pergunta de Julia non foi sobre súa seguranca ou compensacao. Foi apenas sobre seu albo. Miguel sorriu, satisfeito. No momento en que Voce se tornar membro de nosa equipe, compartilaremos todas as informacoes que temos. Seu raio de actividade estimado, locais de ataques anteriores, armas usadas, materiais de análise de padrón estáticos. Con base nesas informacoes, Voce elaborará o plano para cacalo. Como a equipe é composta? A total de 12 operadores estacionados en San Trovao.
A maioría sao ex-membros das Forcas Especiais dos EUA, e o líder é Jackson Chacal Stone, ex-líder da equipe de atiradores dos Navy SEALS. Ele é habilidoso mas tem unha personalidade tanto difícil, acrescentou Miguel, como aviso. Julia nao se importou. Ela nao estaba indo para facer amigos. Após ouvir todas as explicacoes, Julia pegou a cañeta en silencio. Ela escreveu seu nome na lina de asinatura na última página do contrato. Julia Alencar. No breve momento en que escreveu seu nome, ela se despediu completamente de seu pasado. A Julia soldado, a Julia esposa de alguén, non existía máis. Apenas a mercenaria da RS Security codinome Echo existía. O codinome que significaba Echo foi dado a ela por Miguel. Significaba aproximarse silenciosamente e eliminar o albo e desaparecer como Echo. Depois que ela asinou, Miguel entregou o novo pasaporte, unha identidade e unha pasajem de aviao. O destino era o centro de treinamento secreto da RS Security, no medio do deserto do sertao nordestino. Benvinda a RS Security, Echo. Miguel estendeu a mao novamente. Julia apertou-a. Foi o aperto de mao frío. O aperto de mao que sinalizaba o inicio de negocio, o que parecía impregnado con o cheiro de sangue e pólvora. De volta ao hotel, Julia olou para a deslumbrante paisajem noturna por longo tempo. Ela había apostado tudo pela vinganca. Seu nome, seu pasado e talvez até seu futuro. Nao había máis pontés para voltar atrás. Diante dela, había apenas camino solitario que levaba ao deserto sangrento de San Trovao. O sol do deserto do sertao era como unha fornala. No medio de unha terra árida que se estendía até o horizonte, o centro de treinamento da RS Security era como unha fortaleza completamente isolada do mundo exterior. O que os solos de Julia virama ao descer do helicóptero foram instalacoes de última geracao, o campo de tiro interno e o enorme complexo de treinamento que se asemelaba a unha zona de guerra urbana real. Este era o covil onde os lobos, que serían despachados para zonas de conflito en todo o mundo, eran criados. Miguel Reis alevou até o líder da equipe. O grupo de homens estaba reunido en frente ao predio do alojamento. Todos eran de constituica o enorme exhalando unha aura intimidadora. Era evidente a primeira vista que a maioría eran ex-membros de Forcas Especiais. No centro deles, o homem de bracos cruzados olaba para Julia con desdén. Jackson Chacal Stone. Ele era o líder da equipe de San Trovao. Jackson, esta é Echo, a nova recruta. A partir de hoxe, ela é membro da nosa equipe. Miguel a presentou, mas Jackson nao se moveu. Ele a examinou descaradamente da cabeza aos pés. Seu solo será unha mistura de desconfianza e desprezo. Miguel, voce está brincando? A especialista de ponta que a sede nos enviou é esa mocina, a voz de Jackson era áspera como unha lixa. Risadas abafadas surgiran entre os membros da equipe. Iso aquí nao é o clube de cosplay de soldados. Nos vamos para unha guerra de verdade. Con ese corpino, ela consegue carregar unha mochila de 30 kilos e marchar pelo deserto, acrescentou o membro da equipe. Zombaria e desrespeito explícitos. Era a reacao que Julia esperaba, mas sentiu seu coracao gelar. Aos solos deles, ela era apenas unha muller asiática frágil. E eu garanto a habilidade dela. Miguel intervello, mas Jackson zombou. Garante? O que voce sentado atrás de unha mesa mexendo con papéis, pode garantir? O campo de batala é diferente do papel. Aquí experiencia e Forcas ao tudo. Jackson deu paso en direcao a Julia. A ameaca que emanaba de súa estatura de máis de 1,9 metro era imensa. Seu nome é Echo. Certo. Echo se voce quer entrar na nosa equipe probé. Probé que voce nao é apenas Echo, mas que pode facer Sam de verdade. Ele apontou para o campo de tiro como queixo. Era unha especie de ritual de iniciacao. Miguel olou para Julia con preocupacao, mas ela asentiu calmamente. Ela nao tina intencao de lutar con palabras.
Sua linguaje era o sam de tiro. O campo de tiro interno estaba cheio de ruidos ensurdecedores. Os membros da equipe atiraban de forma deliberadamente máis agresiva para intimidala. Jackson jogou o rifle de precisao semiautomático M110 para Julia. Albo móvel a 100 metros. Senao acertar pelo menos 8 de 10 tiros, faca as malas e volte para casa. Entendeu? Julia pegou o rifle sen dicer unha palabra. A sensacao familiar do aco e do peso. Ela verificou habilmente a mira e ajustou o xirou da luneta. Seus movimentos calmos e profesionais fixeran o barulo dos membros da equipe diminuir gradualmente. Atire cuando estiver pronta, dise Jackson con indiferenca. Julia asumiu a posicao de brucos. O frío do chao se espalou por seu corpo. Ela respirou fundo e soltou o ar lentamente. Seus batimentos cardíacos se estabilizaran e todos os ruidos do mundo se distanciaran. En seu mundo existían apenas a mira en cruz dentro da luneta e o albo se movendo irregularmente. Pam! O primeiro tiro foi disparado. O buraco apareceu no centro do albo exhibido no monitor. Pam, pam, pam. Tiros sucesivos ecoaran. O corpo de Julia absorbeu o recuo sen se mover. Como unha máquina, ela puxou o gatilo con calma e precisao. Os 10 tiros terminaran e piscar de olos. Breve silencio pairou sobre o campo de tiro. Todos os solares estaban fixos no monitor que exhibía os resultados. Os 10 pontos de impacto estaban todos na lina da cabeza do albo. E máis, estaban perfeitamente agrupados en unha área do tamano de unha moeda de real. Era feito guase sobrehumano. Murmurios de admiracao surgiran dos membros da equipe. O sorriso de escarnio desapareceu do rosto de Jackson, substituído por perplexidade e sorpresa. Sorte, dise ele tentando forcar unha depreciacao, mas súa voz non tina a mesma confianza de antes. Julia baixou o rifle e se levantou. Ela olou directamente para Jackson e dise en voz basa, a sorte tamén faz parte da habilidade, chefe. Súa voz era calma, mas penetrou no órgulo de Jackson con máis precisao do que cualquier tiro. No covil dos lobos, a nova loba había probado seu valor. Mas iso era apenas o comeco. A batala pelo respeito estaba apenas comecando. A habilidade de tiro guase divina de Julia deixou unha forte impresa nos membros da equipe, mas iso non se traduciu inmediatamente en respeito. Para eles, Julia aínda era unha garota asiática sortuda, e o preconceito de que o campo de tiro interno con albos fixos era completamente diferente de campo de batala real non desapareceu facilmente. Especialmente o líder da equipe, Jackson Chacal Stone, que atestaba e tentaba diminuíla a cada oportunidade. Cuando o treinamento formal da equipe comecou, Jackson estabeleceu como primeira tarefa o exercicio tático abrangente de alta intensidade. Era unha simulacao de resgate de reféns contra unha forca inimiga virtual en enorme campo de treinamento que imitaba a geografía real de San Trovao. Julia, como a tiradora da equipe, foi encarregada de apoiarse os aliados de unha posicao elevada na retaguarda. Eco súa posicao e alí, no ponto delta. Pouco antes do inicio do exercicio, Jackson apontou para o ponto de tiro máis distante e com o paí ángulo de visao no mapa. En cuanto os outros membros da equipe entram no predio, voce debe neutralizar todos os atiradores inimigos externos e as forcas de apoio. Se voce deixar o único escapar, todos nos morreremos. Lémbrese, nosas vidas está seus ombros. Era unha orden coma clara intencao de isolala e indúcila ao fracaso. O ponto delta estaba moito longe da rota de infiltracao principal, dificultando a comunicacao como os aliados, e súa visao era obstruída por varias cordileiras, tornando o local de tiro longe do ideal. Entendido. Julia pegou seu equipamento sen reclamar. Súa arma principal era o rifle de precisao Cheitak, M200 de acao por ferrolo. Unha arma monstruosa como alcance efectivo de máis de 2500 metros. Além da arma, ela carregaba varios equipamentos de observacao e comunicacao, além de raco ese agua, totalizando unha mochila de guase 30 kilos, e comecou a se mover socina en direcao ao ponto delta. A inclinacao ingreme e o sol escaldante exigían esforco físico extremo,
mas Julia abancou en silencio. Súa respiración estaba controlada e seus pasos eran cautelosos. Depois que ela partiu, dos membros da equipe perguntou a Jackson: "Chacal, você não acha que está pegando pesado como a garota? Aquele ponto é difícil até para veteranos." Calado. Ela disse que probaría seu valor, então vamos ver, respondeu Jackson friamente. Horas depois, Julia finalmente chegou ao ponto delta. Ela rapidamente montou uma cobertura de camuflaje e me garantiu súa posición de tiro. O campo de treinamento visto a través da luneta era como labirinto complexo. Como Jackson pretendía, había muitos pontos cegos. Así não vai dar, Julia julgou instantáneamente. De uma posición fixa, ela não conseguiría responder a todas as ameacas. Ela tirou pequeno drone de súa mochila, equipamento de reconhecimento de última geração fornecido pela RS Security. Ela lancou o drone para sobrevoar o campo de treinamento comecando a mapear o terreno geral e as posicoes inimigas esperadas. Além de súa posición principal, ela identificou 2 pontos de tiro alternativos para os quais podería se mover rapidamente. Pouco depois, sinalizador marcou o inicio do exercicio. A equipe de asalto liderada por Jackson comecou a se aproximar furtivamente do predio. Naquele momento, unha voz urgente soou en seu fone de ouvido. Atirador inimigo 3 horas, torre do relojio. O grito do observador foi simultáneo a unha saraivada de tiros contra a equipe de asalto. Mas Julia já estaba de olo naquele local. Era o ponto de tiro máis probável que ela había previsto durante o reconhecimento previo. Pam! O M200 de Julia cuspiu fogo. A 1,5 km de distancia, o albo que se movía na janela da torre do relojio caiu. En cuanto os membros da equipe, incluindo Jackson, ficaban surpresos, a voz calma de Julia soou pelo radio. Albo 1 eliminado. Prosigam. Cuando a equipe de asalto comecou a se mover novamente, forcas de apoio inimigas aparecerán no telado e nos flancos do predio, abrindo fogo. Droga, sao muitos. O radio da equipe ficou frenético. Naquele momento Julia já había deixado súa primeira posición de tiro e estábase movendo rapidamente para o segundo ponto que había identificado. Da nova posición ela tiña unha visao perfeita do flanco inimigo, que antes era invisível. Pam, pam, pam. Seu rifle dancaba como se estivese tocando unha partitura. O operador da metraladora no telado, os fucileiros atirando das janelas laterais. Onde quer que súas balas atingissem, os inimigos caían. Ela não estaba apenas atirando nos inimigos que vía. Ela estaba analizando o fogo inimigo, priorizando os albos máis ameacadores en sequencia e abrindo camino para a equipe de asalto. Estaba realizando tiro tático. Jackson não podía acreditar no que vía. Os relatorios de Julia pelo radio eran concisos e precisos. Ela estaba lendo e controlando perfeitamente o fluxo da batalla, como mestre de xadrez movendo as pecas e tabuleiro. Grazas ao seu apoio a equipe de asalto conseguiu entrar no predio e resgatar o refém Wase sen baixas. Após o exercicio, os membros da equipe exaustos e desgrenados, olaban para Julia en silencio. Não había máis zombaria ou desrespeito en seus solares. Estaban cheios de admiracao e sorpresa. Jackson se aproximou de Julia en silencio. Ele examinou brevemente os vestigios de súas posicoes de tiro e súas rotas de movimento, e entao disse en voz baixa, seus relatorios sao concisos. Gosto disso. Non foi elogio sincero, mas vindo dele foi unha mudanza tremenda. Ele aínda non a aceitaba completamente, mas non podía deixar de admitir que ela non era unha mocina, mas unha profesional con habilidade para confiar súas vidas. Julia limpaba silenciosamente súa arma. O primeiro teste había terminado. Ela probou seu valor con súa habilidade, mas no campo de batalla real de San Trovao, testes aínda máis duros a aguardaban. Após o primeiro treinamento, o desprezo explícito por Julia desapareceu. No entanto, ela aínda era unha estrana na equipe. Non había espaco para ela se encaixar nos lacos forjados por anos de compartilamento de vida e morte. Julia tamén não tentou se misturar. Seu objetivo não era facer amigos.
Era se tornar a ferramenta perfeita para cacar o cachecol escarlate. Ela se levou ao limite. Acordaba invariablemente ás 5 da mana para correr no campo de treinamento. Como equipamento completo corría por horas sob o sol escaldante do deserto. Seu corpo, antes devastado pelo alcohol, rapidamente recuperou seus antigos sentidos. Seus músculos tornáranse duros como aco novamente, e súa capacidade pulmonar aumentou. Após o treinamento físico, ela praticamente vivía no campo de tiro. Repetía decenas de milares de veces, a práctica de tiro para manusear o rifle M200 fornecido como se fose unha extensao de seu corpo. Desmontou e remontou todas as partes da arma, compreendendo perfeitamente súa estrutura. Gravou en súa mente as fórmulas para calcular o efeito de variáveis externas como forca do vento, humidade, temperatura e altitude na balística. Para ela, atirar nao era máis o dominio do instinto. Era o dominio da ciencia, baseado en dados e cálculos rigorosos. Cando o treinamento diurno terminaba, ela ía para a sala de análise de Informaco esa noite. Pediu a Miguel Reis todos os dados sobre o cachecol escarlate que ele había prometido. Inúmeras Informacoes surgiran no monitor. Área de actividade estimada, raio de 50 km da cidade de El Nido, República de Santrobao. Principais pontos de tiro, teres altas, predios abandonados, áreas residenciais civis. Padrao tático, prefere tiros de longa distancia, acima de 1,5 km. Alveja con precisao a cabeza ou o coracao do albo como único tiro. Desaparece sem deixar rastros como fantasma após o ataque. Observacoes, cobre o rosto como cachecol escarlate. Mercenario independente nao afiliado a nenhuma facao específica, acredítase que seja contratado pelo maior lance. Os dados tamén incluían unha lista de súas vítimas. Oficiais de alto escalao do goberno, líderes rebeldes, diplomatas occidentais e o nome de seu marido, Marcos Oliveira. Julia tracou o nome dele como o dedo. Seu coracao ficou gelado. Para ela, nao era apenas o arquivo de Informacoes. Era o marco direcao ao objeto de súa vinganca. Ela examinou minuciosamente a topografía de Santrobao, especialmente da cidade de El Nido, en mapas de satélite. Verificou repetidamente a localizacao da Cordilleira Delta 277, do Eden Resort e do Mercado das Sombras, que Marcos había mencionado en súa última nota. Memorizou cada colina, predio e estrada daquela área, como alguén que sabía que o día iría para lá. Súa atitude deixou outra impresa ao seus colegas de equipe. Após o treinamento eles relaxaban con cerveja ou póker, mas Julia nunca descansaba. Como unha máquina Sememocoes, ela se forjaba apenas para seu objetivo. Unha noite Jackson Chacal, Stone entrou na sala de análise de Informacoes. Ele observou por momento as costas de Julia, concentrada no monitor enquanto bebía café. Aínda acordada. Súa voz tina pouco menos da aspereza habitual. Aínda teno coisas para analizar. Julia respondeu sen tirar os ollos do monitor. Jackson deu unha olada nos dados que ela estaba vendo. Era o relatorio de análise sobre o cachecol escarlate. Aquele caranao e brincadeira, dise Jackson, como se falase para si mesmo. Algúns anos atrás, mina antiga equipe perdeu o colega por causa dele. Aparece como unha sombra, desaparece como o vento. Nos nem conseguimos identificar a direcao de onde o tiro vio. Había unha rara amargura en súa voz. Soentao Julia se virou para olalo. É por iso que voce está obcecado por esta misao? Tal vez, respondeu Jackson brevemente desviando o olar. Falei demais. Nao se esforcé demais. A verdadeira guerra nao comeca aquí. Ele terminou de falar e saiu. Foi unha conversa curta, mas Julia pode adivinar vagamente que ele tamén tina o fantasma que o asombraba, relacionado ao cachecol escarlate. Aínda había unha parede invisível entre eles, mas diante do inimigo común, o minúsculo terreno común foi formado naquele momento. Julia voltou seu olar para o monitor. Seus ollos estaban máis fríos e duros. Ela estaba forjando o aco. Como o fogo quente da vinganca e a agua fría do odio,
o aco máis afiado e mortal do mundo. Durante o tempo no centro de treinamento, a única persoa con quen Julia podíase abrir era Miguel Reis, en Sao Paulo. Ele ligaba regularmente por videochamada para verificar o estado de Julia e fornecer as informacoes que ela solicitaba. Ele non era apenas recrutador, mas asumiu unha especie de papel de mentor. Como está o relacionamento como os membros da equipe? Perguntou Miguel, do outro lado do monitor, unha noite. Había preocupacao en súa expresao. Sen problemas. Está en nivel que non interfir na execucao da missao, respondeu Julia concisamente como sempre. Ela non quería gastar energía come mocoes desnecesarias. Miguel suspirou baixino. E sei que Jackson non gosta moito de voce. Ele temueme certo preconceito contra asiáticos. Especialmente contra muleres. Mas ele é do tipo que acaba cedendo a persoas habilidosas, entao non se preocupe con iso. Non me preocupo. A resposta de Julia foi sincera. Non vim aquí para facer amigos. Ten o meu propio objetivo. Diante de súa atitude firme, Miguel non tocou máis no asunto. En vez diso, le exhibiu novas informacoes na tela. Aquí está as informacoes adicionais que voce solicitou sobre o cachecol escarlate. Detectamos recentemente unha pequeña mudanza en seu padrao de actividade. O mapa da área ao redor da cidade de El Nido apareceu na tela, con pontos vermelos marcando varios locais. No último mes, todos os seus ataques visaran figuras proeminentes das forcas paramilitares centradas no mercado das sombras. Parece que alguén está pagando unha fortuna para remodelar o equilibrio de poder na rexião. Entao a alguén por trás dele. Exactamente. E esa forca por trás dele probablemente está relacionada ao Eden Resort. E Covil onde o capital occidental e os senores da guerra locais conspiran. O fato de o sargento Oliveira ter deixado a pista Eden no final probablemente non é coincidencia. A análise de Miguel coincidía exactamente como as suspeitas de Julia. O cachecol escarlate non era unha simples máquina de matar, mas a lamina no centro de unha conspiracao maior. Non a informacoes máis persoais sobre ele? Nacionalidade e antecedentes, perguntou Julia. Miguel balancou a cabeza. Esa é a parte máis misteriosa. Non se sabe nada sobre ele. Idade, nome, rosto, todo está envolto en misterio. Há rumores entre os mercenarios de que ele é UMS Spetsnaz ruso, e tamén teorías de que era membro do SAS británico que foi dispensado deshonrosamente. Mas tudo é especulacao. É por iso que todos o chaman de fantasma. Fantasma, Hein, murmurou Julia. Para pegar fantasma, é a mesma materia que se tornar Miguel leu a determinacao inabalável nos olos de Julia. Ele hesitou por momento e enseguida falou con cautela. Julia, esto non é a posica oficial da RS, mas con selo de amigo. Ás veces a vinganca se torna monstro que devora as persoas. Por favor, non se perca para que súa vida non fique veicia depois de atingir seu objetivo. Foi a primeira vez que Miguel mostrou preocupacao humana por ela. Julia olou para ele, momentáneamente sorpresa. Parecía que o pequeno calor había sido transmitido ao seu coracao congelado. Obrigada pelo conselo. Foi unha resposta curta, mas carregada de unha emocao sutilmente diferente de antes. Entre ela e Miguel, unha confianza e alianca silenciosas, que além de unha relacao formal de emprego, estábanse formando. Ele era a persoa que fornece as ferramentas para a súa vinganca, e ela era a solucionadora que alcancaría seus objetivos de negocios. Mas por baixo de tudo, había o elo común de Marcos Oliveira, e iso os unía en relacionamento que era máis do que apenas parceiros de negocios. Após a chamada, Julia olou para o deserto escuro lá fora. As últimas palabras de Miguel ecoaran en seus ouvidos. Non se perca. Mas ela já había perdido tanto. Habería máis alguma coisa para perder agora? Ela sorriu amargamente e voltou seu olar para seu rifle. No momento este aco frío era seu único compañeiro e razao de existir. 3 meses se pasaran desde o inicio do treinamento infernal no Sertao. Julia habíase transformado completamente.
Seu corpo estaba esculpido en músculos e mueme pingo de gordura, e seus ollos eran afiados como os de predador sempre en busca da próxima presa. Ela nao era máis a viúva mergulada na tristeza. Era Eco a melhor atiradora da RS Security. Súa posicao dentro da equipe tamén ma había mudado. Ninguén máis a desrespeitaba. En decenas de exercicios simulados, ela cumpriu súa misao perfeitamente se mueme único erro. Súa capacidade de encontrar e eliminar alvos de longuísima distancia ou inimigos habilmente escondidos, que outros membros da equipe nao conseguían lidar, impresionou a todos. Ela se tornou ativo indispensável para a equipe. Jackson Chacal Stone tamén admitiu relutantemente súa habilidade. Ele aínda era frío con Julia, mas nos briefing de Missao, ele pedía súa opinión primeiro. Ele nao gostaba dela, mas como profesional, comecou a confiar nela. E finalmente o día chegou. Durante o jantar, cando todos os membros da equipe estaban reunidos no refeitorio, Jackson se adiantou. Seu rosto nao tina a habitual brincadeira, mas unha expresao solene. Atencao todos. O refeitorio ficou en silencio. Acabamos de receber ordens da sede. Dentro de 48 horas, pegaremos todo o noso equipamento e nos moveremos para San Trovao. Nosa base será o acampamento Bravo, nos arredores del nido. Unha leve tensao percorreu os membros da equipe. O longo e tedioso treinamento había terminado, e era o momento de excitacao e medo misturados, pois eles finalmente irían para o campo de batalla real. Jackson olou para Julia. Especialmente para Voce Eco. Teno noticias que Voce estaba esperando. A actividade do cachecol escarlate foi detectada novamente en el nido. O de nosos principais objetivos é cacar aquele desgracado. O coracao de Julia bateu forte. Finalmente. A razao pela cual ela suportou toda esa humilacao e dor, a razao pela cual ela se forjou e maco. Aquele momento finalmente había chegado. Ela tentou manter a compostura, mas nao conseguiu evitar de cerrar os punos sob a mesa. A dor de súas unas cravando en súa palma a fez sentir a realidade. Naquela noite o centro de treinamento estaba agitado. Os membros da equipe verificaban seus equipamentos, arrumaban seus pertences persoais e se preparaban para a partida. Algúns ligaban para súas familias, tal vez pela última vez, en cuanto outros limpaban silenciosamente súas armas. Julia estaba socina en seu cuarto, facendo a manutencao de seu rifle de precisao M200. Ela limpou cuidadosamente o cano, apertou todos os parafusos e verificou o estado da arma pela última vez. Entao, ela pegou unha pequena caixa que estaba guardada no fundo de súa mochila. Dentro da caixa, había unha foto antiga dela con Marcos e súa plaqueta de identificacao. Ela pegou a plaqueta e a colocou no pescoco. A sensacao fría do metal era sentida perto de seu coracao. Marcos, estou indo. Para pegar o desgracado que fez iso con Voce. Vou terminar o que Voce comecou. Ela olou por longo tempo para o rosto sorrindo de Marcos na foto. Entao como se decidida, colocou a foto de volta na caixa e a guardou no fundo de súa mochila. Ela nao olaría máis para o pasado. O ceu lá fora estaba escuro. A mana, ela deixaría este deserto familiar e iría para o deserto desconocido, impregnado como o cheiro da morte. Ninguén sabía o que a esperaba lá. Tal vez ela se tornase o albo dele antes de poder cacar o cachecol escarlate. Sería mentira dicer que nao había medo. Mas o desexo de vinganca e o senso de deber de terminar a misao inacabada de seu marido superábame ese medo. No silencio da véspera da partida, ela silenciosamente fortaleceu súa determinacao. Nas areias de San Trovao, o confronto fatídico entre dos melhores atiradores do mundo estaba prestes a comecar. E apenas o vencedor daquele confronto sobrevivería para continuar escrevendo súa historia. Cuando a pesada rampa traseira do aviao de transporte se abriu, o arquente e seco invadiu a cabine. Era o ar de San Trovao unha mistura de poeira, cheiro de pólvora e especiarias desconecidas, diferente da secura do Sertao. Julia estreitou os ollos e encarou a paisaxem de El Nido. A cidade vista além do horizonte era unha mistura de cinza e areia,
como as cicatrices da guerra visíveis por toda parte. Ela finalmente pisou unha terra que tirou a vida de seu marido. A base da RS Security, a Campamento Bravo, era unha fábrica abandonada nos arredores de El Nido convertida. Altos muros de concreto, arame farpado e torres de vigía instaladas por toda parte probaban que aquele nao era o lugar pacífico. Os membros da equipe descarregaran seus equipamentos con familiaridade e se dispersaran para seus respectivos alojamentos. Julia desfez as malas no pequeno container que LHE foi designado como seu cuarto. O espaco desolado como apenas o mínimo de mobilia. Pela janela, víase apenas o deserto desolado. Ela olou para a paisaxén por momento. En algún lugar naquela tempestade de areia, o cachecol escarlate estaba respirando. No día seguinte a súa chegada, a equipe foi designada para a súa primeira missao. Era unha tarefa relativamente simples, escoltar o convoio de ajuda humanitaria da ONU en direcao ao centro de El Nido. No entanto, Jackson advertiu os membros da equipe, isto non é o campo de treinamento. Non ignorem unha pila de lixo na beira da estrada, unha sombra atrás de unha janela. No momento en que baixarem a guarda, levará o tiro na cabeza. A equipe se dividiu en 3 vehículos blindados e deixou o acampamento. Julia se posicionou na escotila superior do vehículo blindado na retaguarda, montando seu rifle de precisao semiautomático M110. Seu papel era identificar e eliminar ameacas de longa distancia que pudesen surgir durante o deslocamento. O vehículo blindado comecou a trepidar pela estrada de terra. Julia barreu a paisaxén circundante a través da luneta. Predios en ruínas, moradores locaisolando para os estranxeiros como los ansiosos e milicianos de guarda nas esquinas com armas. Tudo mantina o equilibrio precario en meio a unha tensao explosiva. Foi entao que algo chamou a atencao de Julia. A cerca de 800 metros da estrada, no telado de predio abandonado de 5 andares. Atrás de unha vela caixa de agua suspensa no ar, había reflexo de luz moito fraco. O fenómeno de flash cuando a lente da luneta de atirador reflete a luz do sol. O brilo sutil que a maioría das persoas ignoraría, mas os solos de Julia non o perderán. Pare, gritou Julia inmediatamente pelo radio. O convoio de vehículos parou bruscamente. O que foi, eco, a voz aguda de Jackson soou. Atirador inimigo 2 horas 800 metros, telado do predio de 5 andares, atrás da caixa de agua. A voz de Julia era calma, mas seu conteúdo deixou todos os membros da equipe tensos. Jackson verificou o local con seus binóculos, mas non viu nada. Ten certeza? Non foi o engaño? Teno certeza. Confirmei o flash da lente. Droga, praguejou Jackson. Se Julia estivese certa, eles habían acabado de entrar en unha zona de morte perfeita. O que faremos, chacal? Perguntou o membro da equipe. Todos os solares se voltaran para Jackson. Ele hesitou por momento. Debería ele confiar no relatorio incerto de unha atiradora novata e asiática e mudar todo o plano da ópera cao? Ou ignorar seu julgamento e abancar? A vida de todos dependía de súa decisao. Ele decidiu confiar en Julia. Equipe Alfa, usemos vehículos como cobertura e vigielma frente. Equipe Bravo, síganme para contornar o predio e eliminar o desgracado. Eco, voce o mantém ocupado daqui. Non precisa atirar. O simples fato de que voce está mirando nele o impedirá de se mover precipitadamente. A ópera cao foi executada rapidamente. Julia continuou a mirar atrás da caixa de agua con súa luneta. Ela non colocou o dedo no gatilo. Como Jackson dise, súa propia presenca era a maior presa sobre o inimigo. Ela estaba lendo a psicología do atirador inimigo. Apenas enviara mensaje non verbal, e o seión de voce está podería restringir as acoes do oponente. O tempo pasou e finalmente o radio informou que a equipe de Jackson había entrado no telado do predio. Albo confirmado. Neutralizado. Pouco depois a voz de Jackson soou novamente. Había sorpresa en súa voz. Eco. Voce estaba certa. Era cara como MSV de Dragunov.
Por pouco, de nos nao voltaria para casa hoxe. O comboio de vehículos comecou a se mover novamente. Os membros da equipe nao dixerán máis nada, mas seus solares para Julia, sentada na escotila superior do vehículo blindado, eran completamente diferentes de antes. Ela nao era apenas boa de tiro, posuía a capacidade de ler o fluxo do campo de batalla e instinto animal. Julia olaba silenciosamente para a frente. Este foi o primeiro cumprimento que o deserto de Santrobao LH deu, como batismo severo. E ela pasou nese batismo perfeitamente. Súa verdadeira cacada aínda nao había comecado, mas ela já había probado ser digna de se tornar dos predadores desta terra infernal. A vida en Melnido era unha sucesa de tensoes. A ansiedade de nao saber cando ou de onde unha bala podería vir pairaba sobre o acampamento como o propio ar. A equipe permaneceu ocupada, realizando varias misiones, como escolta de convoyos, protecao de VIPs e reconocimiento. Nese proceso Julia, ou eco continuou a probar seu valor. Súa capacidade de observacao sobrehumana e súa habilidade de tiro letal salvaram a equipe de crises en varias ocasións. A mudanza na atitude de Jackson Chacal Stone foi a máis notável. Ele non a desrespeitaba ou testaba máis. En vez diso, respeitaba súas opinións desde a fase de planejamento da operacao e confiaba totalmente en seu julgamento en campo. Ele aínda era rude, mas comecou a reconocer Julia como unha profesional con quen podía lutar lado a lado no mesmo campo de batalla. Naquele día, Kipe estaba realizando unha misión de reconocimiento en predio alto en unha área controlada pelo goberno, considerada relativamente segura. Era unha misión de vigilancia de longo prazo para rastrear as rotas de movimento das forcas paramilitares. Período tedioso e arduo. Os membros da equipe se revezaban molando pelos binóculos, matando o tempo. A aparente paz da paisaje urbana estaba lentamente embotando a vigilancia de todos. Julia estaba deitada ao lado de seu rifle M200, examinando meticulosamente o terreno circundante. En cuanto os outros membros da equipe se concentraban na estrada á frente, seu olar se estendía para máis longe, para unha área máis ampla. Seu solo se fixara en unha colina nos arredores da cidade. Era terreno semelante á cordilleira delta da Nota de Marcos. No momento en que a viu, seu coracao gelou. Instinto animal, ou tal vez senso que apenas atiradores poden sentir en relacao a seus pares, enviou sinal de perigo. Algo está errado, dise Julia en voz basa. Amer, membro da equipe ao seu lado, vocejou e perguntou, o que? Nao vimos nemuma formiga por horas. Nao, alí a colina a 2000 metros, na direcao das 9 horas. Julia aumentou ao máximo o zoom de súa luneta. Entre as fendas das rochas na colina, pequeno ponto preto era visível. A principio ela pensou que era a sombra de unha rocha, mas o ponto se movía moito sutilmente. Tem alguma coisa lá? Teno certeza. Naquele momento a voz de Jackson soou pelo radio de Julia. Ele estaba comandando a situación geral de outro andar. Eco, o que está acontecendo? Chefe a elemento de risco nao identificado na cordilleira, direcao das 9 horas. Alta probabilidade de ser atirador. A 2000 metros. Nao a moitos caras que posamnos atingir desa distancia. A menos que seja o cachecol escarlate. Ao ouvir as palabras de Jackson, Julia prendeu a respiracao. Será? Foi naquele exato momento. Ping. O samagudo de perfuracao, e estilacos explodiran da parede de concreto ao lado da cabeza de Julia. Como atraso, o samabafado de tiro distante tump foi ouvido. Unha bala que viajou máis de 2 kilómetros. Se Julia nao tivese se movido centímetro, a bala teria perfurado súa cabeza con precisao. Atirador. Atirador, gritáramos membros da equipe escondéndose atrás de cobertura. A paz foi quebrada en instante, e inferno de caos se desenrolou. Droga, era real. Todos para o chao, o grito urgente de Jackson rasgou o radio. Julia, deitada no chao, ofegaba. O que acabara de pasar por ela nao era unha simples bala. Era a saudacao mortal do cachecol escarlate.
Ele já había detectado a presenca de Julia, a presenca de outro predador de ponta. Eco, voce está ben? Estou ben. Julia tentou firmar a voz trémula. Ele sabe a mina posicao. Ele estaba mirando en min. Este nao era ataque indiscriminado. Era unha luta de atirador contra atirador. Ele estaba desafiando Julia para duelo. Saia dai agora, gritou Jackson. Negativo. É máis perigoso me mover agora. Julia avaliou a situación con calma. Ele está esperando que eu me mova. Teno que mantelo ocupado aquí. Escondida atrás dos escombros de concreto, ela lentamente empurrou seu rifle para a frente. Se ela levantase a luneta precipitadamente, se tornaría albo. Ela tirou o capacete e prendeu-o na ponta do cano do rifle e o ergueu ligeiramente. Era unha isca. Ping. Outro tiro e o capacete voou pelo ar. Tiro preciso. Ele estaba anticipando cada movimento de Julia. Julia cerrou os dents. Ela había encontrado o adversario de súa vida. Junto como medo unha estrana excitacao percorreu seu corpo. Ela non podía máis fugir. Quen sobrevivese a este duelo invisível levaría tudo. Ela agucou todos os seus sentidos, esperando o próximo movimento do inimigo. Na paz quebrada a batala de inteligencia sufocante entre dois fantasmas había comecado. O primeiro confronto como cachecol escarlate deixou a equipe en estado de choque. 2 balas disparadas de máis de 2000 metros de distancia. Iso lembrou aos mercenarios veteranos da RS Security, ou ao perto a morte realmente estaba. A equipe conseguiu escapar do predio usando granadas de fumaca, e Julia permaneceu para tras até o último momento para observar a situación e non expor súa posicao ao inimigo. De volta ao acampamento, a atmósfera da equipe era pesada. Jackson, en particular, se culpaba por seu erro de julgamento. Eu fui moito complacente. Non esperaba o ataque daquela distancia. Eco, se non fose por voce, o de nos certamente estaría morto hoxe. Pela primeira vez, ele admitiu seu erro abertamente na frente de Julia. Julia non disse nada. Súa mente estaba completamente ocupada con pensamentos sobre o cachecol escarlate. Súa habilidade de tiro estaba além da imaginacao. Ele non apenas calculou perfeitamente a distancia, o vento e a gravidade, mas tamén parecía ler a psicología de Julia. Ele non era o mero atirador, era o artista da guerra. Como ele me localizou primeiro? Esa era a maior questao. Julia tina confianza absoluta en súa camuflaje me ocultacao. Mas ele coñecía súa posicao exata, como se a estivese observando do ceu. Percebendo que non podería vencelo por meios convencionais, Julia comecou a procurar outras abordagens. Ela decidiu obter informacoes locais e vivas, que non poderían ser encontradas en relatorios de inteligencia militar ou fotos de satélite. Seu albo era o coracao do centro de El Nido, o mercado das sombras. Jackson, naturalmente, se opós. Voce está louca? É unha zona sen lei que nemo goberno controla. Uma occidental, especialmente unha muller, entrar la socina é suicidio. Nao vou socina. Vou contratar o informante local. Julia jatina o plano. Chefe, até agora, nos o tentamos cacalo. Mas ele é o fantasma. Nao debemos cacalo, mas prever seus movimentos e armar unha armadila. Para iso precisamos de informacoes como seus hábitos, súas conexoes, seus negocios. E esas informacoes só poden ser encontradas no mercado das sombras. Diante de súa persuasao lógica, Jackson nao teve escola a nao ser concordar. En vez diso, decidiu manter unha equipe de apoio a distancia de comunicacao en caso de emergencia. Julia trocou seu uniforme de combate por mechador surrado, usado pelas mulleres locais, e cobriu o rosto. Ela praticou varias veces na frente do espelo para esconder seu olar abucado e súa postura militar. Súa aparencia asiática era, na verdade, unha vantajem nesa situación. Nao se destacaba como unha occidental, mas súa diferenca en relacao aos locais criaba unha sutil sensacao de cautela.
O informante que ela contatou era un jovem chamado Kasim. Ele administraba unha casa de chá no mercado e negociaba cualquier informacao que pudese LHE render dineiro. Julia mostrou un maco grosso de dólares e fez unha única pergunta. Dígame tudo o que voce sabe sobre o cachecol escarlate. Os solos de Kasim brilara ao ver o dineiro, mas seu rosto empalideceu ao ouvir o nome. Ese nome nao debe ser pronunciado levianamente aquí. Ele é como o anjo da morte, o fantasma da areia. Quero encontralo. Nao, digamos que quero contratalo, mentiu Julia. Teno alguén de quen me vingar. Kasim olou para ela con desconfianza por un momento, mas ao ver a intencao asasina en seus solos, ele asentiu. Ele percebeu que ela nao era unha muller común. Quase ninguén sabe sobre ele. Mas tal vez Omar, o negociante de armas do mercado, saiba de algo. A boato de que o cachecol escarlate só obtén súas municoes especiais a través de Omar. Omar. Unha nova pista. Julia pagou a Kasim unha taxa adicional e obteve a localizacao da loja de Omar. A loja de Omar ficaba no beco máis profundo e escuro do mercado. Julia entrou. Todos os tipos de armas de fogo e explosivos estaban expostos nas paredes. O dono da loja Omar era un homem de meia idade corpulento como unha cicatriz sobre dos solos e unha apariencia intimidadora. Julia o sondou encomendando algunhas caixas de municao para seu rifle M200. Ela mencionou deliberadamente o peso da ojiva e o tipo de pólvora, conhecimento que apenas especialistas terían, para exhibir súa expertise. O olar de Omar mudou sutilmente. É unha arma exagerada para unha muller como voce usar. Eu apenas uso unha arma que corresponde a mina habilidade, respondeu Julia fríamente. Entao como se falase casualmente ela acrescentou, recentemente un homem chamado Cachecol Escarlate matou un colega meu. Ouvi dicer que a munica o que ele usa tamén me fornecida por voce. Existe algunha munica o melor do que esa? Naquele momento, o olar de Omar ficou gelado como o gelo. En vez de responder, ele pegou unha pistola de debaixo do balcao e apontou para Julia. Saia daqui agora. E nunca máis mencione ese nome. Ou voce desaparecerá como un grao de areia neste mercado. Juliana o piscou diante de súa ameaca mortal. Ela já había conseguido o que quería. A reacao de Omar era a proba máis segura de que ele estaba profundamente ligado ao cachecol escarlate. E a través dele súa propia existencia sería conecida pelo cachecol escarlate. Ela o provocou deliberadamente. Unha isca para atrair o fantasma para fora. Ao sair do mercado, Julia sorriu levemente sobochador. A areia susurraba silenciosamente. O rastro do fantasma, e a tempestade de sangue que estaba por vir. Súa armadila estaba apenas comecando a ser montada. Após a provocacao no mercado das sombras, nada aconteceu por varios días. El nido estaba quieto como a calmaría antes da tempestade. A acao usada de Julia gerou un grande debate dentro da equipe. Algúns membros a acusaran de colocar toda a equipe en perigo, mas Jackson, surpreendentemente, ficou do lado dela. De cualquier forma, temos que acertar as contas con ele. Ficar escondido nao resolverá nada. Eco sacudiu o tabuleiro. Agora ele é forcado a se mover. Súas palabras continan compreensao e confianza nos métodos de Julia. Naquela noite Julia e Jackson estaban de guarda juntos e mueme posto de observacao nos arredores do acampamento. Silencio constrangedor pairaba entre eles. As luces fracas da cidade de El Nido eran visíveis a distancia, e o deserto noturno estaba cheio apenas do sam do vento frío. Foi Jackson quen quebrou o silencio primeiro. Por que voce está obcecada por ele? Ele tiña ouvido falar vagamente sobre o marido de Julia, mas era a primeira vez que perguntaba directamente a ela. Julia hesitou por un momento, depois respondeu calmamente, porque ele matou meu marido. Ele tirou tudo de min. Súa voz era seca, mas contina unha profunda tristeza. Jackson ficou en silencio por un longo tempo. Ele olou para o rifle en súas maos e comecou a contar súa propia historia en voz baixa.
Iu tamén perdí algo para ele. Julia olou para o perfil dele surpresa. Ele sempre mostraba unha imagen forte e impecável, entao a palabra perda, vinda de súa boca soaba estrana. Foi antes de Iu entrar para a ARS, cando Iu estaba nos SEALS. Estábamos no Afeganistao. Iu estaba en unha misión de reconocimento con meu parceiro e melor amigo Cody. Ele era meu observador. Meu solos, o cara que protegía minas costas. Súa voz tremeu levemente. Era un día como cualquier outro. Unha vigilancia entediante. De repente Cody cayó ao meu lado sen nen mesmo gritar. Aconteceu tao rápido que Iu non pude facer nada. Apenas unha bala. Iu nem sabía de onde tina vindo. Só descobri máis tarde lendo o relatorio que houve un ataque como un método semelante ao do cachecol escarlate naquela área. Ele deu un sorriso autodepreciativo. Nos orgulábamos de ser a melhor equipe de atiradores, mas perdemos un amigo sen sequer ver a sombra do inimigo. Iu non conseguí protégelo. Por causa desa culpa, tirei o uniforme, e como apenas o desexo de vinganza, entrei neste mundo infernal de mercenarios. Tal vez Voce e Iu estejamos sendo asombrados pelo mesmo fantasma. Jackson Chacal Stone. Por trás de súa imagen de quen sempre presionaba aos membros da equipe e exigía a perfeicao, había a cicatriz de unha profunda culpa e desexo de vinganza por un amigo que ele non conseguiu proteger. Súa personalidade rude tal vez fose unha manifestacao do medo de non querer experimentar o outro fracaso. Julia non ofereceu palabras de consolo a súa confisao. Ela apenas ouviu en silencio. Porque ela entendía, melor do que ninguén, o peso da perda e da culpa que ele sentía. Que nen unha palabra podería curar a ferida. Naquela noite a última parede que os separaba desmoronou. Eles non eran máis apenas un líder de equipe e un membro da equipe. Eran camaradas que compartilaban a mesma ferida e perseguían o mesmo inimigo. Súas nacionalidades, géneros e pasados eran diferentes, mas sob o nome de Cachecol Escarlate, eles estaban unidos. Iu vou pegalo con minas propias maos, dise Julia en voz basa. Era unha promesa para Jackson e un juramento para si mesma. Jackson asentiu. Seus solos non continan máis dúbida en relacao a Julia, mas unha profunda confianza e camaradajem. No posto de observacao no deserto escuro, dois lobos solitarios finalmente enfrentaran súas feridas e se prepararan para uivar juntos. Algúns días depois, unha orden de emergencia foi emitida para o acampamento Bravo. Unha reunión de paz secreta entre o goberno de Santrobao e unha delegacao da coalizao occidental sería realizada no Eden Resort, nos arredores de El Nido, e a ARS Security sería responsável pela seguranza. Eden Resort. Ao ouvir o nome, Julia e Jackson se entreolaran simultaneamente. Era a última pista deixada por Marcos e o local suspeito de ser a base de operacoes do Cachecol Escarlate. Non era coincidencia. Era un sinal de que alguén finalmente había mordido a isca que Julia lancara no mercado das sombras. A atmósfera na sala de briefing estaba máis pesada do que nunca. Visto por fotos de satélite, o Eden Resort era como unha illa verde flutuando no medio do deserto. Composto por hotéis e vilas de luxo e un vasto campo de golfe, parecía un refugio perfeito, mas do ponto de vista militar, era o país e terreno para seguranza. O resort é un campo aberto por todos os lados, dise Jackson, apontando para o mapa. As colinas e cordileiras circundantes ao paraíso para os atiradores. Especialmente esta aquí a Cordileira Delta. O local que ele apontou era exactamente onde Marcos había sido atingido. Julia engoliu en seco. A probabilidade de o Cachecol Escarlate aparecer é superior a 99%. Unha das figuras chave nesta reunión é o líder rebelde Khalid, que tamén foi un de seus salvos anteriores. Ele certamente tentará pegar Khalid, continuou Jackson. Mas o albo real pode ser outro. Esta reunión si pode ser unha armadila gigante para atraílo. O plano de Operacao foi dividido en dúas frentes. A equipe principal, liderada por Jackson, fornecería protecao aproximada aos VIPs dentro do resort, en cuanto Julia, como unha pequeña equipe de apoio,
Se posicionaría antecipadamente nos puntos de tiro máis probáveis do lado de fora para encontrar e eliminar o cachecol escarlate. A KKUM atirador era melor deixada para outro atirador. Eco desta vez voce e a comandante dise Jackson a Julia. Tudo depende do seu julgamento. Fornecerei cualquier apoio que voce precisar. Julia asentiu. Súa mente já estaba desenando centenas, milares de escenarios. Ela analizou cada característica do terreno, altitud de padroes de vento esperados ao redor do resort, procurando o ponto de tiro ideal. Mas o cachecol escarlate estaría pensando a mesma coisa. Era unha batala de inteligencia. Unha batala de que mlería os movimentos do oponente primeiro e armaría a armadila. Julia não escoleu a Cordilleira Delta como seu ponto de tiro principal. Era o local tá obvio que podería ser unha armadila reversa. En vez diso ela escoleu como seu nino unha montana rochosa sen nome no lado oposto, que tina unha visao clara da Cordilleira Delta e tamén podía monitorar outras rotas de acceso importantes ao resort. Foi unha escola que pegou o adversario de surpresa. Na noite anterior á partida, Julia limpou seu rifle socina. Ela limpou cada bala con cuidado, avaliando o peso da vinganca que elas carregarían. Para ela, non era unha simples missao. Era o confronto final que podería ser o ponto final da longa jornada que comecou coma morte de seu marido. Ela tocou a plaqueta de identificacao de Marcos en seu pescoco. Estou vendo, Marcos. Estou guásela. Estou entrando na mesma paisajem que voce viu por último. Na madrugada seguinte Julia, acompanada apenas pelo observador espectro e pelo operador de comunicaco e sereia, partiu en direcao ao resort antes da equipe principal. Os tres, completamente camuflados, moveránse cautelosamente por varias horas até súa posicao de emboscada. Escondidos en unha fenda de rocha e cobertos por unha rede de camuflaje, eles desaparecerán completamente, tornándose parte do deserto. Visto a través da luneta, o Eden Resort era incrivelmente pacífico. Grama verde, palmeiras e lago artificial, parecía unha cena de outro mundo. Mas Julia sabía. Sob aquela vela paisajem, unha sombra escura de morte se estendía. Ela montou seu rifle M200 e comecou a vare todas as teres altas circundantes, incluindo a Cordilleira Delta. O tempo de espera sufocante comecou. Seu coracao estaba frío mas todos os seus sentidos estaban agucados como unha lamina afiada. No local do destino, ela estaba finalmente pronta para enfrentar o fantasma. No día da reunião, a mana no Eden Resort nasceu en unha paz engañosa. Os vehículos blindados que transportábamos VIPs chegaran mueme após o outro, e dentro do resort, a equipe de Jackson mantina unha vigilancia rigorosa. Mas a verdadeira guerra estaba acontecendo do lado de fora. Julia permaneceu inmóvel por horas, como solos fixos na luneta. O sol escaldante batía en seu uniforme de camuflaje, mas ela parecían en sentir o calor. Todos os seus nervos estaban concentrados en examinar o terreno circundante. Situacao normal, relatou o observador espectro en voz baixa. Mas Julia achou esa calmaría aínda máis perturbadora. A calmaría antes da tempestade. O cachecol escarlate nunca aparecería de maneira convencional. En Tao, onde ele escolería, Julia continuou a se perguntar. Ela se imaginou como o cachecol escarlate. O lugar que permitiría o tiro máis eficiente, seguro e mortal. Non a Cordilleira Delta, que todos esperaban. Era moito obvio. Seu olhar se voltou para o campo de golfe do resort. 18 buracos, inúmeros búnkers, lago artificial e árbores densas. E se o atirador já estivese infiltrado dentro do resort, en vez de nas teres altas externas? Espectro faca unha barredura focada ao redor do buraco 8 do campo de golfe. Especialmente o bosque de juncos perto do obstáculo de agua. Buraco 8? Fica moito perto dos aposentos dos VIPs, non é arriscado. É por iso que é máis perigoso. O lugar que se pensa ser o máis seguro é moitas veces o máis vulnerável. Seguindo a instrucao de Julia, Espectro comecou a vare a área ao redor do buraco 8 con seu equipamento de observacao de alta magnificacao. Foi naquele momento. Espere, o que é aquilo?
A voz de espectro ficou urgente. Algo apareceu brevemente entre os juncos e depois desapareceu. Ele pensou que era o páxaro acuático, mas o movimento era antinatural. Julia inmediatamente virou súa luneta naquela direcao. O bosque de juncos balancaba ao vento, mas nada era visível. Mas Julia confiou en súa intuicao. Ela alertou Jackson pelo radio. Chacal, aquí é eco. Elemento de risco não identificado confirmado no bosque de juncos do obstáculo de agua do buraco 8. Solicito verificacao. Entendido. Enviando uma equipe de verificacao. 2 membros da equipe de Jackson se aproximaram cautelosamente do buraco 8. Cuando estaban quase no bosque de juncos, uma explosao soou da direcao do portao principal do resort. Fumaca preta subiu ao ceu. Ataque a bomba no portao principal, repito, ataque a bomba no portao principal. O radio se tornou caos. A atencao de Jackson e de súa equipe se voltou para o portao principal. As forcas de seguranca correrán en confusao para o portao. É unha tática de diversao, gritou Julia. O ataque terrorista era unha isca para desviar a atencao. O verdadeiro ataque comecaría en outro lugar. Ela nemolou para o portao, mantendo seu foco apenas no bosque de juncos do buraco 8. No exato momento en que a atencao de todos estaba no portao, unha figura escura emergiu do bosque de juncos. O homem con rifle de precisao longo e pesado. Seu rosto estaba coberto por cachecol escarlate. Era o cachecol escarlate. Ele estaba mirando no lounge VIP do hotel onde a reunião estaba sendo realizada. Ele había criado a oportunidade perfeita com o ataque a bomba. Albo a vista. Buraco 8. Buraco 8, o grito de Julia ecoou pelo radio. Mas era tarde demais. A equipe de Jackson estaba presa pelo ataque no portao, e a única persoa que podería detelo era Julia. Mas a distancia era moito grande. A distancia en línea reta da posicao de Julia até o buraco 8 era de 2700 metros. Unha distancia que excedía en moito o alcance efectivo de seu rifle M200, unha distancia quase imposível. O dominio dos deuses, onde vento, humidade e até a rotacao da terra precisaban ser calculados. Eco, voce está louca? Esa distancia é imposível. Desista, gritou o espectro, quase en desespero. Pelo radio a voz urgente de Jackson tamén foi ouvida. Eco, cese fogo inmediatamente. É unha loucura. A bala pode atingir o VIP. Todos tentaran detelá. Mas Julia non ouvía nada. En seus solos, había apenas a pequeña figura dentro da luneta, o inimigo de seu marido, o cachecol escarlate. A personificacao do pesadelo que había destruído súa vida estaba finalmente dentro de súa mira. Esta era a armadila que ele había armado. Esconderse no coracao do albo en cuanto todos vigiaban o perímetro, eliminar o albo e desaparecer tranquilamente. Mas ele non había calculado a variável chamada Julia. Julia bloqueou todos os ruidos. Seu coracao se acalmou. A partir de agora, eram apenas ela, o albo e o vento. O olo da tempestade e o momento máis calmo e máis mortal, finalmente había chegado. Dentro da luneta, o homem como cachecol escarlate miraba no lounge do hotel Semesitacao. Ele debía acreditar que estaba perfeitamente seguro. A distancia de 2700 metros era como escudo absoluto para atirador. Ele estaba confiante de que ninguén podería alvejalo daquela distancia. Julia non perdeu a arrogancia dele, nema brecha momentánea que esa arrogancia criou. Distancia, 2743 metros. Vento, nordeste 4 metros por segundo. Humidade, 15%, recitou o observador espectro, quase chorando. Ele achaba que tudo iso era inútil. Mas Julia comecou a calcular eses dados en súa cabeza como a velocidade e precisao de supercomputador. O tempo para a bala percorrer 2,7 km era de aproximadamente 6 segundos. Durante ese tempo, debido ao vento e a gravidade, a traxectoria da bala cairía decenas de metros. O efeito Coriolis, o desvío causado pela rotacao da Terra, tamén precisaba ser calculado.
Ela girou os seletores de ajuste de súa luneta frenéticamente. Ajustou o seletor vertical para compensar a queda da bala e o seletor horizontal para anular o efeito do vento. Eco. Voce Nao está me ouvindo? Pare com iso agora. E unha orden, o grito de Jackson explodiu en seu fone de ouvido. Mas Julia já había desligado o receptor do radio. O que ela precisaba agora era de concentración absoluta. Todos os ruidos externos eran apenas distracoes. Ela firmou a corona do rifle en seu ombro. Seus batimentos cardíacos diminuíran gradualmente, e súa respiracao tornouse longa e profunda. Seu corpo e o rifle se tornaran mueme. A última imagen de seu marido, Marcos, pasou por súa mente. Seu sorriso, súa voz e o desespero do día en que o perdeu. Unha tristeza e raiva profundas a envolverán. Mas esas emocoes logo esfriaran, transformándose en unha vontade de aco focada en un único objetivo. Este Nao era un ato cego de vinganca. Era unha luta para probar súa propia existencia, na cual ela apostaba tudo. Ela Nao apontou para o corpo do cachecol escarlate. Ela posicionou a mira na direcao en que ele se movería, o fluxo do vento e no futuro, 6 segundos depois, onde a bala chegaría. Era o dominio da predicao, unha combinacao de ciencia, experiencia e instinto animal. Ela exhalou todo o are no breve momento en que seu coracao parou entre as batidas, o mundo congelou. Ela puxou o gatilo suavemente. Clic. O sam sutil do percusor atingindo a espoleta. E entao como sam ensurdecedor, boom, o rifle M200 recuou como unha forca tremenda contra seu ombro. A bala deixou o cano, desenando rastro de fumaca branca, e desapareceu no vasto ceu, seguindo unha trajectoria invisível. Após o tiro, Julia Nao tirou os solos da luneta. Agora era o tempo de espera. 6 segundos que parecerán tao longos cuanto o universo. 1 segundo. A bala viou a 3 veces a velocidade do sam. 2 segundos. A sutil resistencia do ar comeca a reducir súa velocidade. 3 segundos. O vento empurra a bala para o lado. 4,5 segundos. A bala atinge seu apogeu e comeca a descer a unha velocidade asustadora. 5 segundos. Que todos os cálculos estejam corretos. 6 segundos. Foi naquele exacto momento. Dentro da luneta, o torso do cachecol escarlate foi violentamente jogado para atrás. Como se atingido por un martelo gigante invisível. Se único movimento, ele caiu para atrás e desapareceu no bosque de juncos. Acertó. Silencio. Nenun sam foi ouvido ao redor de Julia. Espectro estaba de boca aberta, olando para a luneta, e o operador de comunicaco e sereia tina unha expresao atónita. Do outro lado do radio a equipe de Jackson tamén estaba confusao, sen saber o que había acontecido. Julia lentamente tirou as maos do rifle e respirou fundo ofegante. A tensao deixou seu corpo, e unha exaustao extrema a dominou. Ela finalmente pos fin ao fantasma carmesín, a seu pesadelo con súas propias maos. Depois que o tiro de Julia silenciou, o silencio estrano pairou sobre o campo de batalla. O caos do ataque a bomba no portao, a ameaca que pairaba sobre o hotel, tudo desapareceu como se fose mentira. Apenas o sam do vento do deserto pasaba pelos ouvidos. Eco a voz de Jackson soou cautelosamente pelo radio. Ele Nao tina a menor idea do que había acontecido. Albo eliminado, a voz de Julia estaba rouca. Espectro ao lado dela, finalmente recuperou a compostura e pegou o microfone. Súa voz tremia de excitacao e admiracao. Chacal, inacreditável. Eco conseguiu. Ela o acertou. De 2700 metros de distancia. O grito de Espectro silenciou a rede de radio por un momento. Ninguén podía acreditar naquelas palabras. Tiro de 2,7 kilómetros. Nao era algo que ser humano pudese realizar. Era unha historia que parecía ter saído de unha lenda ou mito. Mantenama posicao e aguardem. Vou enviar unha equipe de apoio.
Jackson deu a orden brevemente e encerrou a comunicacao. Ele inmediatamente levou seus membros de equipe e correu para o bosque de juncos do buraco 8. Ele tamén dubidaba do que ouvía, mas se fose verdade, ele precisaba testemunar con seus propios ollos o momento en que a historia foi feita. Cuando a equipe de Jackson chegou ao bosque de juncos, eles encontraran un atirador como o rosto coberto por un cachecol escarlate caído no chao. Ao lado dele, había un enorme rifle de precisao antimaterial, e no centro de seu peito, unha única bala estaba cravada. Ele xa estaba sen vida. O membro da equipe removeu seu cachecol. O rosto revelado era de un homem branco de meia idade, seus ollos arregalados de sorpresa e incredulidade. Ele encontrou seu fin sen sequer perceber como había morrido. É real, os membros da equipe nao conseguían contie o espanto. Eran todos veteranos de forcas especiais, mas a cena diante deles destruía completamente seu senso común. Eles comecaram a perceber o que acababan de testemunar e o guau monumental era seu significado. Jackson olou alternadamente para o corpo do atirador caído e para a posicao de tiro de Julia, distante e quase invisível. Emocoes complexas pasaran por seu rosto. Alivio por ter vingado seu amigo. E pura admiracao pela habilidade de Julia, que transcendía os límites humanos. Ele se lembrou de como a había subestimado e desrespeitado no inicio, e sentiu unha profunda vergona. Pouco depois a equipe de análise de informacoes da RS Security que chegou ao local ficou chocada ao identificar o cachecol escarlate. Seu verdadeiro nome era Sergei Ivanov. O ex-atirador de élite da Spetsnaz rusa, unha figura lendaria conocida como o Fantasma, por cometer inúmeros asasinatos na Chechenia e na Siria. E as informacoes encontradas en seu equipamento foran aínda máis chocantes. O verdadeiro albo da reunión nao era o líder rebelde Khalid. Era o chefe da delegacao da coalizao occidental. Se o tiro de Julia tivese atrasado apenas algúns segundos, a reunión teria terminado en catástrofe, e San Trovao teria mergulado en unha guerra civil aínda máis profunda. O tiro imposível de Julia nao apenas eliminou o terrorista. Salvou inúmeras vidas e mudou o destino de un país. Após a situación ser controlada, Julia retornou ao acampamento con seus compañeiros de equipe. Cuando ela desceu do vehículo blindado, todos os agentes da RS no acampamento se viraran para olala. Non había máis preconceito ou dúbida en seus solares. Apenas respeito e admiracao. Jackson se aproximou dela. Ele bateu en seu ombro sen dicer unha palabra e LHE entregou unha pequeña caixa. Dentro estaba a ojiva recuperada da bala que Julia había disparado contra o cachecol escarlate. Voce merece isto. Foi o maior elogio que ele pode facer. O único tiro de unha distancia imposível. Foi o ponto final na longa historia de vinganca de unha muller e o preludio do inicio de unha nova lenda. De volta ao acampamento, Julia se sentía desconfortável como tratamento de heroína que recebía. Os membros da equipe a chamaban de deusa do deserto e cacadora de fantasmas, elogiando e a sede da RS Security ofereceu un bonus enorme e ferias prolongadas. Seu tiro ben sucedido de 2743 metros tornouse instantaneamente un evento lendario que avalou o mundo dos mercenarios e o meio militar. O recorde mundial nao oficial. O feito que nen un outro atirador había alcancado. Mas Julia nao estaba feliz. Ela se sentou socina en seu alojamento, o container, segurando a ojiva que Jackson LHE dera. O pedaco de metal achatado e deformado. Esta era a realidade do cachecol escarlate, que matou seu marido, sacrificou inúmeras persoas e finalmente encontrou seu fin en súas maos. A vinganca estaba completa. O objetivo que ela tanto desejaba e pelo cual arriscou tudo había desaparecido. Mas o que encheu seu coracao nao foi o júbilo da vitoria ou a satisfacao. Foi o beicio imenso e frío. Seu marido nao voltaria, e súa vida arruinada nao sería restaurada. No lugar onde o odio ardente se apagou, restaran apenas cinzas. Toc, toc. Como unha batida na porta, Jackson entrou. En súas maos había unha garrafa de whisky e 2 copos.
Achei que voce Nao gostaria de unha festa de comemoracao. Ele serviu a bebida en silencio. Os dois brindaram sen palabras. O alcohol forte desceu queimando súa garganta, mas Julia Nao sentiu nada. O que voce vai facer agora? Perguntou Jackson con cuidado. Julia balancou a cabeza. Nao sei. Agora que tudo acabou. Súa voz estaba beicia. Como unha flecha que perdeu seu albo, ela Nao sabía para onde voar. Jackson ficou en silencio por un momento, depois falou con dificultade. Eu sinto moito. Julia olou para ele, surpresa. Por terte subestimado no inicio, por terte julgado por ser unha muller asiática. Tudo foi preconceito meu, mina inseguranca. Voce é unha soldada moito superior a min, a melhor atiradora. Eu estaba errado. Peco desculpas sinceras. Ele abaixou a cabeza. Era o pedido de desculpa sincero de Jackson Chacal Stone, o epítome da masculinidade durona. Súas desculpas eran un reconecimento de súa habilidade e unha expresao de respeito como ser humano. Julia finalmente sorriu levemente. Foi o primeiro sorriso verdadeiro que ela deu desde o fin de súa vinganca. Está tudo ben, chefe. Fiquei máis forte por causa diso. Ela olou para a ojiva en súa mao. O único tiro. Foi direccionado ao cachecol escarlate, mas tamén foi o requiem para seu antigo iu. O último ritual para se despedir do iu que estaba preso a morte de seu marido, do iu que estaba posuído pela vinganca. Ela se levantou e abriu a janela do container. O ar frío da noite do deserto entrou. Ela jogou a ojiva en súa mao con toda a forca na escuridao. Adeus, Marcos. E adeus, mina vinganca. Ela Nao sería máis acorrentada ao pasado. Seu tiro pos fin a unha historia que comecou como a morte, e agora ela tina que escrever unha nova historia. Ela aínda Nao sabía o que escrever, mas o futuro en branco Nao a asustaba máis. Jackson observou súas costas en silencio. Ele testemunou silenciosamente o momento en que unha grande atiradora, após atravesar o longo e escuro túnel, finalmente caminou para o novo mundo. O tiro lendario de Julia a transformou en unha estrela da noite para o día. Varios medios de comunicacao e revistas militares querían cobrir súa historia, mas a RS Security protegeu súa identidade rigorosamente. Ela permaneceu unha cacadora de fantasmas sen rosto. Pouco tempo depois, Julia apresentou súa demissao a RS Security. Miguel Reis e Jackson tentaran convéncela a ficar, mas súa decisao era firme. Mina guerra acabou. Nao quero máis segurar unha arma. Ela dou anónimamente a maior parte da enorme compensacao que a empresa LHE deu a unha instituicao de caridade para órfaos de guerra. O dineiro Nao tina máis significado para ela. Varios anos se pasaran. En unha pacata vila nas montanas da Serra da Mantiqueira, no Brasil, Julia administraba unha pequena pousada. Ela Nao era máis seco. Era apenas a común Julia Alencar. Todas as manás ela subía a montana para ver o nascer do sol, cuidaba de súa horta e servía cha quente para os hóspedes que visitaban a pousada. Súas maos Nao seguraban máis o rifle frío, mas terra quente e xícaras de cha. Seus solos antes podían perfurar o albo a kilómetros de distancia, agora capturaban calorosamente a mudanca das estacoes e os sorrisos das persoas. Claro, as cicatrices do pasado Nao habían desaparecido completamente. Ás veces ela tina pesadelos e de repente sentía falta de Marcos como unha dor no peito. Mas ela Nao era máis consumida por esa tristeza. Ela aprendeu a abracala como parte de súa vida. En día claro de outono, hóspede estrangeiro visitou súa pousada. Ele ficou surpreso ao ver Julia. Por acaso, voce. Ele era o jornalista militar. Ele disse que estaba rastreando o paradeiro de Eco a moito tempo. Por que unha lenda como voce está en lugar como este? Súa historia pode inspirar moitas persoas. Especialmente as mulleres que lutan contra o preconceito e a discriminacao. Ele implorou por unha entrevista. Julia hesitou por momento. Ela quería unha vida tranquila,
mas pensou que se súa experiencia pudese dar a alguén pouco de coragem, iso tamén tería significado. Ela se sentou en frente ao jornalista e, pela primeira vez, comecou a contar súa historia con calma. Súa historia non era sobre vinganza e odio. Era a historia de ser humano que superou a dor da perda, recuperou súa dignidade con súas propias forcas e, finalmente, escoleu unha nova vida. Non sou unha persoa especial. Apenas segui o camino que me foi dado. Acho que o máis importante é non desistir de caminar en direcao a luz, non importa en que escuridao voce esteja. Após a entrevista, o jornalista partiu profundamente conmovido. Julia ficou sozinha. Ela pegou unha xícara de cha quente, sentouse na varanda e observou as montanas de outono tingidas de vermelo. O por do sol suave se espalaba para além das montanas. Era semelante ao por do sol sangrento que ela vira no deserto de San Trovao, mas nao LHE causaba máis dor. Pelo contrario, parecía pacífico e velo. Ela finalmente percebeu. A verdadeira vinganza non era matar o inimigo, mas reconstruir súa propia vida que fora destruída por ele e viver máis feliz do que ninguén. Ao longe no